Ola, hoxe veño falarvos do meu barrio, a Agra do Orzán. Situado na Coruña, é o barrio con máis poboación de Galiza, con perto de 30.000 habitantes, o 12% dos coruñeses, con moitísimas nacionalidades. Desenvolvido rapidamente nos anos 60 sen ningunha planificación. Por esa razón, creceu con rúas estreitas, sen asfaltar e con falta de zonas verdes. Os veciños da Agra levan dende hai moitos anos pedindo o Parque da Agra, nuns solares sen edificar. Os diferentes gobernos propuxeron prácticamente o mesmo, edificar unha parte con edificios de luxo de entre 4 e 8 plantas con vistas ao mar, e o demais con zona verde, o que non ten sentido pola situación do bairro. O Concello empeorouno todo ao reformar a Praza das Conchiñas, talando todas as árbores, construindo un parking e convertindo logo nunha esplanada de cemento. As cousas boas do barrio son a súa multiculturalidade, atopando tendas de diversos países, e a súa gran zona comercial. E tamén está relativamente céntrico.